que pintar a Laura. Fai un dibuixo por aquí, ou a firma, ou algo. Está. Enseñalle a todos, vale, Laura? Está, feito. Que vai ser máis fácil. A ver. Estás? Tapa ben. Tapa ben, estás. Tapa isto para non avisar. Sí, vale. Entón, agora Laura, o que nos facer é que vamos meter por aí polo medio de inmediato onde queiras. Aí, pois, vale. Mira, é importante cortar e mesturar as cartas. Vedes como fai Alfredo, o meu xudante para mesturar as cartas? Digo yo, ves, fai o tío. Digo, no, que hai que facer que? Para olhar, así. Vale, é moi importante que as cartas, que a túa non quede de primeira, porque se fose esta, malo. É importante que non quede, por onde? Por aquí, porque se fose esa, empezamos a mirar por aquí e acertaba enseguida. Entón, o que vou facer é que imos contar ata 5, porque o récord mundial está en 5 segundos. Eu, cando empecedes a contar, empezo a buscar cartas. Teño que atopar a carta pintada por Laura, e cando atope, se for menos de 5 segundos, récord mundial. Vale? Entón, prepara unha cousa, contade segundos, nada de 1, 2, 3, 4, 5, senón 1, 2, eu empezo a pasar, estará por aí unha carta, 1, 2, así, 2, vale? Venga, non empiezo por aí. Preparados. Listos? Xa! Xa! Xa topei. Foi récord mundial. Foi récord mundial. Que queres que enseñe, papes? Pero dixen que iba a buscar, non máis. Bueno, unha collar xa sin mirar, vale? Para que vexas que atopei en 2 segundos. Se acolle directamente, récord mundial. Preparad as mans para aplaudir, vale? Vamos a ver, por si sai.